Non todos os fenómenos sociais irrumpen no espazo público na mesma proporción coa que se producen. Algúns condicionan as nosas vidas sen recibir apenas atención, mentres que outros inundan o café diario, incluso antes de existiren. A diferenza entre os uns e os outros radica exclusivamente no espazo que alguén decide concederlles. Cada minuto ocupado por un asunto concreto é un minuto que non se dedica a outro. E por trás deste truísmo non hai máis que a lógica propia da comunicación política, e é que quen consegue marcar o tema do que se fala condiciona o marco mental desde o que se pensa. Velaquí, pois, os motivos de atoparmos temas amplificados até se converter en auténticos episodios de pánico moral, mentres non somos capaces de atopar información sobre outras cuestións estruturais que de verdade afectan o noso día a día. Non é que desaparezan, simplemente deixan de ser visibles. Non se trata tanto de convencer sobre unha idea concreta, senón de decidir cal é o asunto sobre o que debemos discutir. Mais que dicirnos o que pensar, estas prácticas contribúen a delimitar universos sobre o que pensamos. O relato repetido crea percepción e a percepción moldea a realidade política. O ruído non sempre é espontáneo. Ás veces ten a función de encher o espazo que, doutro xeito, ben podería estar ocupado por unha conversa incómoda, profunda e necesaria, así que tal vez a verdadeira rebeldía cívica non sexa escollermos o bando no que posicionármonos en cada debate matutino, senón aprender a preguntármonos por que é ese, precisamente, o debate do día. Podes ler o artigo completo no blog e non esquezas suscribirte.